Volve a Pontevedra o seu Festival de Música en Galego. Tras un ano de ausencia, a cidade recupera o Galegote. Será os días 24 e 25 de abril. Recuperamos o Galegote nun momento moi doce da música galega e da música en galego. Podemos xuntar escena local con escena de fora de Pontevedra. Podemos xuntar nomes xa consagrados da música en galego con nomes máis novos e ademais un abano estilístico pois moi variado. Demostra que somos unha cultura viva, que temos unha escena moi potente. Aínda que o venres 24 celebrarase o primeiro concerto, o día forte será o sábado. Artistas consagrados e músicos máis novos convivirán nun cartel con propostas para todos os gustos, dende rock a jazz, pasando polo indie e a música urbana. Actuarán no Galegote nomes como Eladio e los Seres Queridos, Kid Mount, Chicharrón ou Porto Santo. É a nova ola de rapazas e rapaces que están empezando a encher moitas salas e logo estar en todos os festivais importantes como o surfing que hai en Galiza. Non neses grandes eventos que son, ao final, o de sempre, pero que para nós o Galegote é moi importante porque é unha referencia para que todos estes artistas empecen a despuntar un pouco. Os escenarios serán as prazas e os diferentes locais pontevedreses. Imos a facer unha ruta durante todo o día. Todos eses locais, pues, iremos a Gramola, iremos ao Diaño, iremos a la Verbena, a la Pomada, al Chato, ao Campillo de Santa María, a Nasa. Os horarios de cada actuación aínda están por concretar e publicaranse nos vindeiros días.